Hola. Bos días. Bos días. A ver, primeiro teño que vos preguntar cantos anos tedes. Yo 4. 3 ou 4? Maiores. Porque eu viña pensando, se teñen 2 anos, ainda non lles podo contar o conto. Porque eu teño un neto que se chama Aldán e ten 2 anos e ainda é pequeno. Ainda non lle podo contar o conto. Yo tengo 3. Pero vos se tedes 3, vos tedes medo nos contos. Yo tengo 4. Yo también tengo 4. Claro, entón xa non tedes medo. Pois mirade o que traio aquí, mirade. Vedes? Sí. Mirade, isto ten a cara dun can. Au, au. E ten o corpo dunha serpe. Se corre. E tamén ven de verde como a vos. Porque hoxe, que celebramos hoxe? San Patricio. San Patricio. Por eso ven de verde como estades vos de verde. Pois isto é vos un trasno. Yo soy de verde más oscura. Claro. Y por aquí Negro. Y Pois yo mirad. de verde para aquí. É vos un trasno. Por la chapa. Pasa que os trasnos teñen un problema. É que os trasnos só os ven os nenos de 3, 4 anos e os avós. Os papás e as profes non os ven, non ven os trasnos. Pero eu, cando tiña 3 anos como a vos, cando tiña 3 anos vin este trasno que se chama serpicán. E sabedes como o vin? Pois vou vos contar. Mirad, eu estaba dormindo a noite na cama e noto que me empeza a lamber un can así na cara. Que será? Entonces eu despertei, abrín os ollos, era isto, e díxome: "Hola, Anxiño! Sabes que eu son un serpicán, son un trasno. E sabes como me vas recoñecer? Porque mira, eu cando vexo un neno fago ho, ho, ho! E cando vexo unha nena, ha, ha, ha! Se é un neno, ho, ho, ho! Se é unha nena, ha, ha, ha! E vouche contar un conto, porque a min gustame contarlle contos aos nenos que teñen 3 ou 4 anos. Mira, Anxo, ti tes este dedo máis gordo que os outros, vos tamén? Tamén. Pois sabedes por qué? Contou-mo a min o serpicán. Dixo, mira, a cousa era que aos dedos gustabanlle moito as laranxas. Entonces este dedo, que é o pequeniño, quería ir coller as laranxas á laranxeira, pero como era moi pequeniño non chegaba. Entón pedeulle axuda ao medianiño. E dixo, medianiño, deixasme subir en riba de ti para pillar as laranxas da laranxeira. E dixo o medianiño, vamos! Pero, como este era pequeniño, subiu-se en riba, caeu. E non deu collido as laranxas. Entón pedeulle axuda a este, ao corazón, o maior de todos. Dixeronlle, ti que eres moi alto darás collido as laranxas. E dixo, dou, que eu son moi alto, que xa teño 5. E subiu polas laranxas e colleunos. Pero como estaban sen pelar, non as daban comido. Entón foi este que é o furabolo que lle gusta sempre meterse, andarse metendo polos sitios. E meteuse por debaixo da pel, e foite sacando a pela as naranxas, e quedaron as naranxas peladiñas para comer. Pero entón dixo o pequeniño, temos que ir buscar os outros dedos da outra man, que tamén han querer comer laranxas. E mentras os foi buscar, veo este e comeunas todas, por eso está tan gordo, porque comeu solo todas as laranxas. E as poucas que quedaron comeunas todas o gordecho da outra man. Mirade, por eso todos temos 2 dedos máis gordos que os outros. Díxeme eu, que conto máis bonito. E díxome o serpicán, bueno, Anxiño, voume, ala, voume, ho, ho, ho! E sabedes o que fixo? Como se fora plastilina, fixose así delgadiño, finiño, escapou polo buraco da porta. Sabedes que as portas teñen unha chave e hai un buraquiño para meter a chave? Pois por aí escapou. E eu empecé a chamar, papá, mamá, vide! Pero que che pasou, Anxiño? Que me pasou? Había un trasno que se chamaba serpicán e contoume un conto. Pero como os papás non vemos trasnos, non me creron. Dixen, Anxiño, soñáchelo. Que os trasnos non existen. Anda, durme, que mañá tes que ir ao cole. Durme. Eu quedei dormindo e pensei que xa non volvía. Pero outro día
que era un día de fin de semana que non había cole, estaba eu dormindo e escoito na cara. Lambían má cara outra vez. Collín, sabedes o que fixe? Espertei e vin o Serpicán. E díxome, hoxe non che vou contar un conto. Hoxe imos subir a un cabalo. Porque ti tes aquí un cabalo. E dixo, como vou ter un cabalo na cama? Entón colleu a almofada e dixo, este é un cabalo, sube. E eu subí a almofada, cataplón, si, ó, cataplón, pumba, caí ao chan da cama. Porque era unha almofada, non era un cabalo. E entón empecé a chorar moito. E chegaron os papás. E sabedes o que fixo cando me veu que caía? Ho, ho, ho! E sabedes por onde escapou? Polo buraco da porta. Polo buraco da chave da porta. Escapou. E chegaron os meus papás, pero Anxo, que che pasa? Volveche soñar. Si, non soñei, que era o Serpicán, ademais fixome unha broma pesada que me fixo caer da cama. Bueno, viña, anda, dorme. E marchaba. Eu xa pensei que non volvía. Pero outro día, que precisamente era o día de San Patricio, porque eu iba vestido de verde, sabedes o que pasou? Que me empezaron a lamber a cara. Era o Serpicán. E volveu-me engañar, porque me dixo, e si que mañá vas ir aos columpios. Claro, Serpicán, pois non che fai falta, porque tes aquí un tobogán. Onde está un tobogán? Non ves que isto non é unha cama, que é un tobogán? Ti tírate, xa verás que ben baixas. E tireime, e que me pasou? Pomba, caí no chan. Pomba no chan. Entón empecé a chorar outra vez. E el que fixo? Ho, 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 ho. E por onde escapou? Polo buraquiño da porta da chave. E volveron chegar os papás. E non me volveron creer, e eu volvín chorar. Entón, onde quen fun? Onde o meu avó. E dixenlle, avó, venme ver un trasno que me chama Serpicán e faime chorar. E o papá e a mamá din que o Serpicán que non existe, que os trasnos non existen. E dixo o meu avó, claro que existen. Cando eu era neno e tiña 3 ou 4 anos como a ti, tamén che me viña a ver un trasno que se chamaba Gatipedro. Porque era como un gato, pero só tiña 2 patas. En lugar das patas de diante tiña unha lingua moi longa. E apoiabas na lingua para andar. E logo tiña un corno na cabeza. E por aquel corno botaba moita auga. Entón sabedes o que facía? Pois, como os nenos de 3 a 4 anos xa non levan pañal, para que se fixeran pis pola noite, entraballes na habitación e empezaba a botar auga polo corno. E os nenos escoitaban aquela auga dormindo, pensaban que eran pis e facían pis. E logo ele facía e escapaba por aí. E entón, sabedes o que fixo? Botoulle moito, vos sabedes o que é o sal? Ese que sabe así mal, sal amargo, é como o azúcar, pero que sabe moi mal. Pois botoulle moito sal no chan, entón veu o Gatipedro, mollou a lingua e escapou correndo. E dixenlle eu, avó, pero é que o meu Serpicán non ten lingua para botar así polo chan, como fago para que non volva? E dixo, haiche 2 maneiras. Unha delas é moi fácil. Cando vexas que entra o Serpicán, tes que facer como fai el. Se é un neno, sabedes como facía? Jo, e se era unha nena, ja, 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 ja. Entón díxome, ti estás dormindo. E ves que ven o Serpicán e dixme, jo, jo, jo. Entón el xa se ve descoberto e escapa. Pero iso non xa a acordar, porque te pos nervioso e te botas a chorar. Hai outra forma moito máis fácil. Mirad, algún de vos dos que están aquí, cando vai dormir, leva un peluche para a cama? Sí. Yo tengo peluche bailarina. Vas? Pues yo tengo un montón. Claro que sí. Todos tedes peluche. Mirades. Entón o que tedes que facer é, por se ven o Serpicán, levar un peluche. E o Serpicán, o meu trano, pensa que os peluches son de verdade. E se ve un peluche elefante, pensa que é un elefante. Se ve un peluche oso polar, pensa que é un oso polar. Se ve un peluche da patrulla canina, pensa que é da patrulla canina de verdade. Entón escapa correndo.
Así que xa o sabedes. Se hoxe, que é día de San Patricio, vos ven este bichiño pola noite, non pasa nada, porque como tedes o vosso peluche, escapa correndo. E así é todo, por se acaso, eu agora vou vos deixar para que poñades por aquí, a profe vos poña a foto do Serpicán, para que vos quede aquí na clase. Por si un día, pola noite, o vedes, logo vides aquí ao cole e mirades a ver se era ou non era. E xa sabedes, se sodes unha nena, como vos di, ja, e se sodes un neno, jo, jo. Pois ala, Serpicán, voute deixar con estes nenos que son todos moi buenos, verdad que sodes todos moi buenos? É verdad que vos portades todos moi ben? Grazas. Gracias. Ala, que me aplauden. Ala, Serpicán para os nenos. Toma, profe. A ver se lle fan unha copia. Que chulo.